Sanidade comezará a vacinar contra o virus do papiloma humano dende o vindeiro luns aos varóns de ata 21 anos. A Xunta lanzará unha campaña de difusión para dar a coñecer a posibilidade de solicitar a cita para o centro de saúde. O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Camaño anunciou hoxe que dende o vindeiro luns 26 de maio a Xunta vai ampliar ata os 21 anos a vacinación fronte ao virus do papiloma humano, co obxectivo de inmunizar a 24.500 mozos varóns. Desde o vindeiro luns imos ampliar a vacinación fronte ao virus do papiloma humano aos varóns de ata 21 anos. Con esta medida reforzaremos a estrategia de inmunización fronte a este virus, inmunizando a 24.500 mozos varóns nados no 2004 e no 2005. Así, desde o vindeiro 26 de maio, os propios mozos ou as súas familias poden solicitar directamente cita para vacinarse fronte a virus no seu centro de saúde. O titular de Sanidade lembrou ademais que Galicia suma un novo avance para manterse co calendario vacinal máis amplo de toda España. Esta aposta da Xunta polas políticas públicas de inmunización permítenos, en palabras dos especialistas en vacinas, que Galicia dispoña do calendario de inmunización máis completo do mundo. Grazas a este novo calendario unificado, podemos estudiar mellor as necesidades da poboación, incorporando as vacinas na que hai evidencia da súa eficacia, efectividade e seguridade. Señorías, desde a aprobación do calendario vacinal para toda a vida, a sanidade pública galega foi incorporando novas vacinas que nos permitiron mellorar a protección dos galegos. Como novidade na campaña da gripe, a vacinación ampliarase ata os 11 anos, administrando ata esa idade a vacina intranasal que o pasado ano se incorporou á inmunización infantil para evitar o pinchazo. Ademais, a Xunta porá en marcha un proxecto piloto para administrar esa vacina nos centros educativos. Ampliaremos a administración da vacina intranasal fronte a gripe ata os 11 anos, o que nos situará como pioneiros a nivel nacional. Ata agora, a vacinación intranasal fronte a gripe estaba dirixida aos nenos e nenas entre 6 e 59 meses, polo que esta ampliación supón un paso máis na protección da poboación infantil fronte ao virus da gripe e terá, sen ninguna dúbida, un enorme impacto. De feito, na próxima campaña de vacinación, o total de potenciais beneficiarios aumenta en case 150.000 rapaces, acadando os 216.000 beneficiarios. Gómez Camaño aludiu na súa intervención ao ensaio clínico Galflu para avaliar a efectividade da vacina reforzada de alta carga fronte á gripe. Indicou que neste estudo participaron máis de 134.000 persoas en 2 tempadas. Nesta liña, o conselleiro avanzou a decisión da Xunta de ampliar o rango de idade da vacina de alta carga, ampliando a súa aplicación dende os 70 aos 79 anos xa na vindeira campaña. Avánzolles que para seguir incrementando a protección dos nosos maiores, na vindeira campaña de vacinación ampliaremos a vacinación fronte a gripe coa vacina de alta carga a partir dos 70 anos de idade. Destinaremos 1,1 millóns máis do que investimos na campaña do gripe do ano anterior na inmunización dos maiores. A poboación inmunizada coa vacina de alta carga incrementarase en 220.000 persoas, acadando as 540.000 persoas.